municipal sí ou sí. Entonces, o feito de poñer hoxe tamén é para que queden uns días suficientes para notificar as das mesas e poderlos avisar para as eleccións para as europeas. Empezamos por o primeiro pleno, que é un pleno extraordinario e que ten os seguintes puntos de orden do día. Primeiro, acta da sesión anterior e despois ten 3 puntos. 2 modificacións de crédito e unha modificación das características da concesión de auga que nos fai a Confederación Hidrográfica. Empezamos por o primeiro punto. Bueno, primeiro acta, votos a favor, votos en contra. Favor. Digo, por hora. Vale. O segundo expediente é unha solicitud de modificación das características da concesión de aproveitamento de augas superficiales á Confederación Hidrográfica do Duero. Como sabendes, temos varias concesións concedidas hai tempo, unhas son desde 2010, que en concreto esta, hai outras de 2015, moitas pequenas, pero as dúas principales son as que sirve Verín desde o seu depósito e despois hai outra tamén grande, que é a que se sirven eles os seus depósitos, que son para baixo, o sea, que sería Tamagos, Tomaguelos, Mandín, Fecer de Cima e Fecer de Abaixo. O resto de todos os pueblos están incluídos na concesión de Verín, menos Vilamayor. Entonces, a Vilamayor, no ano 2010, como tiñan pensado enganchar a Verín, pois non a incluíron, e resulta que non a incluíron nin nun lado, nin noutro. No ano 2015 volveuse a facer outra vez a mesma operación e non se acabou. No ano 2017 ou así, empecé outra vez, que era a espina del fin que tiña que facer, chegou a expoñerse ao público, e depois a Confederación Hidrográfica pediunos o carné de cada persona que iba a beber auga ali, tanto de verinense, non sei que. Bueno, ao final conseguimos toda a documentación que nos pediron, censo ganadero, as persoas que están, cuánto gasta cada pueblo, cuánto ten que gastar, geolocalizar todos os contadores que hai, unha cantidad de números que non ten. En realidad, a modificación non está pedindo que se nos dé máis auga, porque temos 88,8 litros por segundo, e o plan xeral incluído todo o que non se fixo, non chega a 86 litros por segundo. O único que queremos é que jurídicamente se incluya nesa modificación Vilamayor. E tamén, como enganchamos a Rasela xa Verín, porque tamén empezaba a ter problemas de suministro, sobre todo cando é obrao, pois tamén incluímos a Rasela nesa modificación. Na parte jurídica, na parte de técnica, non hai que facer nada, ainda que lle acompañamos todos os proxectos. E unha das cousas que nos piden é que o acordo que, bueno, pois aquí estamos para iso. Alguna intervención? Sí, faltame dicir unha cousa, Este foi o motivo por o que se anulou o plan de 2012 e por o que está en litigio neste momento a IOP. É dicir, que non é un asunto baladí. É unha chorrada, pero ten unhas consecuencias terribles. Votos a favor? Todos. Perfecto. Vale. Fixo discretamente. Vale, o punto número 3 é un expediente de modificación de créditos. O 3 e o 4 son dos expedientes de modificación de créditos que se trata do seguinte. O máis grande, 900 e pico mil euros, trátase de incorporar no presupuesto prorrogado como crédito concedido a subvención que nos concedeu a Xunta para o tema de biorresiduos, a subvención que nos concedeu a Xunta o tema dos paneles solares dos edificios e as dúas subvencións que nos concedeu, que son créditos, son subvencións, a Xunta para rehabilitar o edificio Recaredo e o edificio do quiosco de Fontenova. E despois
hai tamén incorporar ao presupuesto, por eso unha modificación, a subvención que nos concedeu, axuda que nos concedeu a Diputación do plan COOU, este novo, na parte de Cooperou. Cooperar con Ourense. Cooperar con Ourense. Cooperou. Ou... Agora cooperou. Vale, agora. Vale. Donde hai... Xa cooperaron antes co padre, non? Hai tres cousas importantes. Unha, cando entrou menor xa nos deu unha directa de 48.000 euros que empleamos para asfaltar unha fase do acceso ao polígono. Están traballando nela, preparando todo para que se asfalte. Unha segunda parte que son 80.000 euros para asfaltar xa desde o puente hasta aí, xa que a carretera quedaría terminada, que ten unha cantidad de tráfico increíble, e despois quedan uns 39.000 40.000 euros para facer unha pasarela na Perguiza para poder utilizar o outro lado do parque, que tamén xa non só este, que se poda cruzar, e facer outro paseo por outro lado. Ese diñeiro xa foi ingresado, está na conta, 129.000 euros, e os outros, por dos 187, ainda non, os 185 que faltaban, que eran os de libre disposición, que nos dedicamos a amortización de deuda, pois tamén xa justificamos como no primeiro trimestre nos amortizamos esa cantidad, non toda, entonces devolvemos un crédito máis, quedaban 20.000 euros no BBVA, e justificamos e ingresaránnoslo agora en cualquier momento. Na segunda modificación, e con recursos propios, son 30.000 euros, só é para comprar dúas furgonetas, son dúas furgonetas de segunda mão, que valen 10 a 12.000 euros, cada unha, para que non anden toda a mañá repartindo jardineros nin os tres deses, senón que cada colle unha furgoneta en marcha. Entón, pasas un tío repartindo a xente, pasando o tempo, e despois irlos buscar, e pasando o tempo, e así van e traballan todos. Temos que votar por separado, pero podemos falar delas en conxunto. Se hai algunha intervención. Bueno, sí. Pois, no caso do expediente 2186/2024, que é a modificación presupuestaria 8/2024, se non mal recordo, a última da que falou o señor alcalde, a compra dos dous vehículos, nós xa vamos a adiantar que nos vamos a absteñer, basicamente porque, se ben é certo, podemos concordar que a idea de que poidan facer falta esas furgonetas, pois entendemos que, bueno, que se houbera menos gastos superfluos neste concello, pois igual se poderían atender a unhas furgonetas novas, ou de kilómetro cero, e ao mellor así baixar a porcentaxe de risco que podemos levar a que esas furgonetas estén constantemente no taller. Con respecto ao expediente 2051/2024, que é a modificación de crédito dos 900 e pico mil euros a que facía mención vostede, que é a modificación presupuestaria 4/2024, se non mal recordo, pois nós vamos a votar en contra, basicamente por unha serie de motivos que vou a expoñer, fundamentalmente por non estar de acordo en base a dúas inversións que se producen nesa modificación de crédito, que son os 250.000 euros adicados á rehabilitación da Casa do Recaredo e tamén os 250.000 euros de crédito que se lle concedeu po tema de Fontenova. O primeiro deles é porque non existe a comisión do outro día, precisamente falábamos de que, bueno, nese informe de intervención que se trasladou, polo menos a este grupo municipal, ningún tipo de conclusión relativa, al menos, a unha cuestión de estabilidade presupuestaria ou como vai afectar eses créditos, eses dous créditos que alcanzan un montante total de 500.000 euros, xunto, ademais, cos 750.000 euros que, recordemos, quedan pendientes po tema de facer frente ao rescate do servicio da auga. O cal, este grupo político plantease que efectos vai a ter no noso presupuesto ese 1.200.000 euros que acadamos nas últimas sesións con respecto ao crédito. Sobre todo planteámoslo porque, tendo en conta, o mismo xa dixo que as consecuencias que iba a ter ese crédito de 750.000 euros sobre a estabilidade presupuestaria
era bastante importante. E, polo tanto, estaba fora de toda dúbida que a estabilidade financiera municipal verase, evidentemente, con outros 500.000 euros de crédito agravado. No segundo, con respecto á liquidación do presupuesto do ano 2022, que é a última liquidación que nós temos disponible, arroxaba xa un déficit de 821.752,25. Digo as cifras exactas porque realmente isto podémoslo contrastar con documentos deste Concello. E o remanente de tesorería para gastos axustados, o que sería un pufo do Ayuntamiento, neste caso máis o arrastrado, de 2.283.000. O remanente de tesorería, como lle chamaches? Pufo actual. O remanente de tesorería é un pufo. Un remanente de tesorería para gastos generales ajustados. Ese é un pufo. Como lle chamaría? Vale. Venga, a liquidación do presupuesto do ano 2023, que aún non foi presentada, que xa debería estar presentada a 31 de marzo deste ano, tamén entendemos que ese resultado presupuestario será moito máis grave que o do 2022. Por un lado, o máis importante é o abultadísimo importe das obligacións pendentes de pago. Según o decreto de aprobación da liquidación, temos obligacións pendentes de pago imputadas xa a presupuesto, pero non pagadas. Vale. Sí. Cinto punto, home. Esa canción xa temos oído moitas veces. Veña, por favor. Home, pero digo eu que os nosos vecinos terán dereito un pouco a saber o que hai, non? No, pero saber o que hai... Vamos a ver, eu me imagino que eu terei... Non é o que tú estás dicindo. Pero eu terei dereito a argumentar o porqué... Neste punto que queigas. O que? Neste punto que temos ahora mismo. Pero eu terei dereito... Vamos a ver. Eu terei dereito a argumentar o motivo de por que voto en contra. Pero xa dixeches. Non o dixen, ainda estou acabando. Xa dixeches que vas a votar en contra. Estás dicindo por qué. Pero eu dixen que vou a votar en contra, pero non argumentei o por que vou a votar en contra. Vas a argumentar? Sí, estou argumentando. Vale. Pode que lle guste ou que non lle guste, pero estou argumentando. No, a mí é que non me gusta, que non pinta nada aquí. Vale, pois entonces deixeme acabar. Obligacións pendientes de pago imputadas xa ao presuposto, pero non pagadas por importe de 4.870.848,83 e obligacións pendientes de por un importe de 3.774.639,20 euros. Evidentemente, neste escenario, eu penso que, a excepción de que exista ou que non exista, neste caso, ningún tipo de gastos ordinarios, que iso é imposible no funcionamento municipal, evidentemente a situación financiera que temos é bastante complicada. Por outro lado, no do 2022 todavía estábamos en período de vacacións a efectos de cumprimento das reglas fiscais, pero en Europa xa se advertiu que isto iba a cambiar, co cal tamén hai que ter en conta a situación que temos. Non se cumple o período medio de pago a proveedores. E isto, de feito, xa foi unha cuestión que tamén trouxamos aquí en innumerables ocasións cando trasladamos o noso argumentario de por que votábamos en contra das modificacións de crédito ou, neste caso, dos reconhecimientos extrajudiciais. Non se calculou en ningún caso por parte deste Concello nin se enviou esta información ás administracións públicas competentes como manda a lei. Por outra banda, para pedir créditos nós entendemos que se están trampeando un pouco a situación, porque as facturas pendientes de aplicar a presupuesto que permanecen na conta 413 non se computan ni se teñen en conta nas obligacións recoñecidas. Se estas facturas se tuveran en conta como deuda comercial que existe, o aforro neto municipal sería negativa, non se podría pedir ninguna operación de crédito ou en su defecto tería que se pedir autorización. Os recoñecementos, ademais, tamén falábamos dos recoñecementos extrajudiciais hai un momentiño que foron innumerables no ano 2022 e no 2023. Vean. Innumerables non, no 23. Igual había que mirar os importes e que porcentaje operaban respecto ao presupuesto total. Pero foron dous, non innumerables. Vean. O colmo... A ver, veña, o colmo. Mire, foron, como dixo vostede, hai un momentiño, que foron dous. Por do 23 foron dous, un en abril e outro en junio. Vale. Dous non é innumerable. En este ano un. Innumerable. Innumerable que non se pode mandar. Son dous números. Eu creo que... Exacto. Sí, a verdade é que sí. Exacto. Vean. O colmo de todo isto, por certo, son as declaracións do alcalde no último pleno que dixo que non se pagaba aos proveedores porque non había funcionarios. Recorda vostede isto? Sí. Que non había funcionarios suficientes para que funcionase o Concello con total... Unha das razóns. Pero vostede tamén é consciente que aquí o propio interventor pediu a palabra e negouse. Exacto.
Pois nós, sinceramente, eso queríamoslo deixar claro, porque isto é moi grave, e queremos que o entendan tamén os concejales do seu grupo de gobierno por a responsabilidade na que puidesen incurrir tomando este tipo de decisións que se están adoptando nestes plenos. O nivel de endeudamiento do Concello de Verín, que era onde queríamos chegar, vai ser o seguinte. Vai ser non? É ou non é? É, vale. Pero como vostede sempre ten a última palabra. Non é que eu teña a última palabra. E vostede sempre está máis actualizado co interventor do que hai nas contas, pois seguramente vostede me podrá ofrecer máis datos. Millor. Bien. Volumen de deuda viva actual. Préstamos a corto plazo, 2.600.000. Correcto. Préstamos a largo plazo, 4.150.055,66. Vale, moi ben. Préstamos para a compra da Casa do Recaredo, 890.676,22. No. Neste momento non. No. Bueno, espérese, que eu despois xa lle resto aquí a todo os 750.000 que usted amortiza. Bon, vale. Veña, corta. Vamos a votar o punto, porque tú estás facendo aquí unha composición de lugar que non ten absolutamente nada. Pero a composición de lugar habrá que facer para argumentar. É unha pequena empanada. A min gustame normalmente de chourizo a carne, se quere traerme alguna próxima vez. Un pouquiño de empanada. Non sei. Un pouquiño de empanada, veña. Empanada non, estamos falando números que me imagino que os pero non son eses. Pero non son eses, sabes? Non son eses o que estás utilizando. Están de dereito de decir os números que considero oportunos. Non, tens que ceñir o que estamos falando aquí. E no que estamos falando aquí, o tema que tú dices que non hai informe de intervención, nos dous... Non dixen que non houber informe. Escoita, cando se lle pediu a Xunta... Cando se lle pediu a Xunta os 250 e os 250, hai un informe de intervención que dice que sí que o podes pedir. E tiñas o que ler. Ese informe de intervención fala de que ainda tes un margen de deuda e que cumples o aforro neto. Iso é o que me tes que falar. Vale? Está correcto. Entonces, todas as... Por eso non lo deron, senón non o hubieran dado. E iso é o que tens que falar aquí. Se agora tú queres seguir falando do presupuesto da deuda, vas e hai un periodista e contarlle o que che dé a gana. Tes algunha intervención máis sobre este asunto? Porque do outro non tes. Sobre este asunto en concreto. Sí, sobre este asunto en concreto. Nós votamos en contra, basicamente, porque existen aí dous créditos que son, como lle dixen, o de Fontenova e o da Casa de Recaredo, que consideramos que, tendo a situación económica que ten este Concello, non son prioridades para este Concello. Pero vas votar en non. Eu vou votar en contra. Pois xa está. Pois veña, votamos, veña, votos a favor. Votos en contra. Vos. A dos coches podemos facerse ao mismo. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Abstendimos. Bueno, pois se non hai ninguna pregunta, pasamos ao punto siguiente. Ao pleno siguiente. Ao pleno siguiente. Que é o dos... Tengo unha pregunta. Podemos facer algún tipo de rogo ou pregunta a pesar de ser a... Sí, hombre. Pois mire, basicamente nos queríamos trasladar que este grupo estaría interesado que a próxima vez que se faga a recepción, se que hai próxima vez, do equipo do Verín Club de Fútbol, pois que se nos... Que se vos avise? Sí. Non. Mira, todo falar. Non pode falar. É que é ao revés. É ao revés. Pedinlle eu. Entonces, non a pediron eles. Pero, onde está o Carlos? Estás por aí? A todas. A todos. A todos, a todas. Vale, arreglado? Sí. Vale. E agora o remanente de tesorería non é un bufo. É un crédito a favor. Sabes? Venga. Non. Xa se acabou o pleno. Que non quero. Xa está aclarado. Corta o goberno tamén, Coño, decide que poñerse aquí a falar dos esos sacres. Vamos a este chisme. A ver,